estou desexando xa percorrer eses corredores e botar unha ollada a todo o que se oferta nesos máis de 60 stands desta duodécima edición de Edugar, unha das feiras de educación, de formación, de emprego máis importantes xa de Galicia. Se vou á universidade, que carreira collo? Se tido pola formación profesional, que rama formativa escollo? Son decisións difíciles e precisamente esta feira o que busca é axudar aos miles de personas, de mozos e mozas que van pasar por aquí. Como administracións encargarémonos de ofrecervos as mellores ferramentas e os mellores recursos para que acadades eses objetivos, porque vos, a mocidade, ides a ser o futuro de Galicia, ides a definir o futuro de Galicia.